Darán, dan, dan, darán, darán. Como dormín hoxe, familia? Moi bons días. Que ritmo teño. Dan, dan. Empezamos no forno. Darán, dan, dan. Función de cocción. Calor convencional, en este caso, 200 grados. Pa adiante. Veña que nos vamos. Que tal? Espero que teñas un día tan bonito como o meu. Como dormín, amigos? 10 horas. 10 horas do tirón. A min chámame lironciño. Pero que estaba cansado de mirar no móvil historias, no ordenador, doíamos ollos, estaba mirando receitas e dixen, hoxe non miro máis. Non miro máis porque despois vou aparecer un cadelo na televisión facendo unha receita que non sabe nin o que di e empecé a dormir. Como mola dormir, A xente que non durme as 4, 5, 6, 7 horas, tal, porque hai xente que durme 4 e di que está como un animal. Eu se durmo 4 parezco tonto, espallo de todo. Así que hoxe, con toda a enerxía do mundo e con unhas horas de máis de sono, que sempre veñen ben, imos empezar unha receita ben sinxela, pero que ten un pouco de todo, é unha técnica francesa que seguramente coñecemos que é o papillot. E hoxe sí, dourada o papillot cunha chea de cousiñas polo medio, máis ou menos diferentes e que poden ser, como sempre, outras verduras, outros complementos, non pasaría nada. Así que presentamos e, como sempre, empezamos a cociñar. Mirade, por aquí, un chisco de dourada. Son xa 2 lomiños perfectamente desespiñados e tal. Pódese facer co peixe enteiro? Pódese, pero eu prefiro no papillot facer así. Controlo máis absolutamente a súa cocción. Temos por aquí tamén un pouco de cebola vermella, temos allos, temos o fiuncho, temos un pouco de pistacho, podría ser calquer outro froito seco, pero sabedes que nos gusta meter moito desta fibra, proteína e grasas saudables nas nosas receitas. Un pouco de limón, algo de laranxa, cabaciña, que vai ser unha gornición espectacular, xa veredes, un chisco de caldo de peixe para unha salsa que imos facer e complementar absolutamente todo e, por suposto, algo de leite evaporado para que quede ben cremoso. Moi bons días, Lidia, que tal? Bons días, Iván, pois moi ben. Moi ben. Onte estive en Pachucha, sí. Que ben se está cando se está ben. Bueno, pachuchiña, Pois ben que o puxeches así, quasi non che o encontrei. Pero non valoramos a saúde ata que non a perdemos. Eso é certo. Non somos conscientes dos privilexios que temos cando temos saúde. Vale, e non somos conscientes do que nos queixamos moitas veces, que hai xente moitísimo peor, pero é verdad, un simple dor de unha moa, dunha cabeza, rebenta o día, moitas veces. Pero damos por feito que a saúde é algo que imos ter sempre, non? Pois non. Pois por eso hai que cuidarnos. Aquí estamos dando consellos no Tachevo para previr o que poidamos. O que non se pode, non se pode. E se facedes caso dos consellos de Lidia, e se facedes as receitas do Tachevo, coma cabalos, así, enérxicamente, dormides 10 horas, é todo unha maravilla, xa veredes. E hoxe, ademais de que ven nun paquetiño ben bonito, porque vai a luces que me traes hoxe, O importante non o envoltorio. Sí que tamén, o importante está por aquí. Home, sí que tamén, a mí unha vez puxeronme un mandil que non me gustaba nada e dixen, non, poñemos tal. O paquete tamén é importante, o que está dentro é importante, pero o envoltorio tamén, que queda moi chulo, como que non. E mira, hoxe, falando de envoltorios, falando de paquetes, vamos a fiar bastante ben porque imos facer un papillot. Papillot que é unha técnica que me encanta por varias cousas. En a casa algún vai dicir, non a coñecía, e encanta. Hai outra xente que xa coñece, evidentemente, que é que non cheira nada. O peixe, moitas veces, faz o salmón de toda a vida, non? Tas co salmón, e de repente... Ou as sardiñas, que cheiran moito. Pero, por exemplo, o salmón, que ahora está moi de moda, hai moito salmón, xa ves cortado, xa empezas, é moi lista a xente, porque se tes unha pescada así, e dis, é como le bolso, pero se ves o cachiño, o ollo xa vai, dame 2 cachiños de salmón. Entón, nas pescaderías, faise moito, nas peixerías que hai eses cachiños de colas ou de lomiños xa ben cortadiños. E a xente, a min encántame o salmón cando queda a pel ben crocante, encántame comer esa pel, pero que pasa?
que a casa durante 4 ou 5 días cheira a peixe, pero que flipas, Vas por aí pola calle, cheiras a casa, e ainda fai 3 días que o cocinache. Entón, esta técnica, ademais de ser moi sabedora, é de facer unha especie de vapor, porque o que imos facer é unha especie de forno, vale? Vou primeiro xa preparar un par de cousas e imos ir falando con isto. Mira, hai algo que vos quería contar do papillote. Por qué? Vou facer 2 paquetiños, vale? Un para cada un. Vai ser mellor así e controlamos moito mellor porque vou meter aromáticas, vou meter un pouco de froita nese paquete para que quede todo no seu sitio. Polo tanto, con estes 2 por aquí, vou coller xa isto. Hai algo importantísimo, vale? Hai xente que fai o papillote directamente no papel de aluminio. Pódese facer? Sí. Pero se precisas un par de informacións. Primeiro, que se botas cítricos, vinagre ou algo de ácido, pode ser que non sexa o mellor po aluminio, porque parece que descompón algo. Agora preguntarelle tamén, que seguramente sei, porque xa vexo aí a afirmar e tal. Vale, eso é importante. Vou coller un par de paquetiños vos. Así, veña, un par de paquetiños así para que nos quedemos sempre 2 centímetros, 4 centímetros máis, nunca pasan de nada, e isto queda maravillosamente aquí e así xa teño isto feito, xa veredes. Veña, eso por aí. Vale, estaba a contar. Eu o que vou facer é meter o paquete directamente no papel de forno. E despois, porque quero que este un pouco máis holgado e que faga ben o vapor, vou empregar o papel de aluminio. Pero como leva hoxe limón e un pouco de laranxa, sempre isto. Se a peza é de carne, directamente co carne non fago moito papillón, pero se é de peixe e non botamos un cítrico, poderíase facer tamén aquí. Pero isto son 2 pesos máis e non pasa nada, vale? E despois agora pregunto, o que vou facer eu é o seguinte, mira, temos o peixe por aquí. Que verduras vai levar? Pois hoxe vai levar fiuncho e un pouco de cebola, así que voume poñer a preparar cebola morada. Unhas láminas, unha morada, sí. Vou poñerme a facer unhas láminas, xa veredes así ben bonitas, que podría ser tamén co coitelo, e empezamos ca nosa historia. A ver, falamos moitas veces dos metais, non? Sí. Neste caso, aluminio. Metais pesados. Que pasa co aluminio? Claro, falta aínda moito por saber. Hai moitas investigacións en marcha sobre o tema do aluminio, pero sí que é verdade que por parte da Axencia Europea de Seguridade Alimentaria fai uns anos reduciuse a recomendación máxima tolerable de ingesta de aluminio. Claro. De metais pesados en xeral, non? En plan, en concreto de aluminio, non? Vale. Cada metal pesado ten a súa recomendación específica, vale. Non? Con respecto ao aluminio, baixouse a 7 veces menos a cantidade máxima tolerable. Caramba. ¿no? Debido ás evidencias dos estudos que van saindo. ¿no? Vale. Co tema dos envases de aluminio, dos alimentos que levan envases de aluminio, sí que a nivel europeo temos unha legislación bastante estricta con máximo que teñen que levar eses envases, pero non hai unha recomendación específica co papel de aluminio. Vale. Sí que hai países que emiten recomendacións. Por exemplo, Canadá, nas súas recomendacións, pois recomenda prácticas responsables do uso do papel de aluminio. Que son prácticas responsables? Pois sí. Unha, o que ti decías, se empregamos alimentos ácidos que levan vinagre, cítricos encurtidos, non? Sí, algo que pode desfacer, non? E salgados. Tanto ácido como sal fai migrar aluminio do papel para o alimento. Vale, vale. Entonces, vou remexer un pouco. Cada cousa que fagades, metedlle, por favor, o papel de forno primeiro. Non porque, custa mira, nada. Vale, non custa 2 pesos como... Pero mira, o sal non sabía. Vale, sigue, entiéndeme moito esta conversación. Vale. Despois, tamén, cociñalos a altas temperaturas e coccións longas, pois a transferencia de aluminio é maior. Vale, perfecto. Bueno, neste caso, a cocción é de 15 minutos, máis ou menos para ese grosor, 20, pero da igual, porque leva sal, leva ácido, no, vale. Neste caso, imos a empregar o papel. Exactamente. Non é contacto directo. Normalmente fago sempre, pero non sabía eso do sal, por exemplo. O tema dos utensilios de cociña, pois utensilios de cociña ou recipientes para agardar os alimentos, non? Pois podemos utilizarlos, ademais, outros materiais, ademais, máis sostibles, xa non polo tema do aluminio, non? Como hai envases reutilizables feitos con cera de abella, vidro, silicona, non? Acero inoxidable. Sí. Son outro tipo de materiais que podemos empregar, tanto en recipientes como en utensilios de cociña, máis seguros, en algúns casos máis sostibles tamén, non? A hora de conxelar, que moitas veces eu aínda vexo tanto na algúns sitios de hostalería como nas casas de conxelar co papel de aluminio. Non, eso non, claro, pero eso... Inda o vin nalgún sitio que traballei. Para aí, Manolo, para aí, home, unha bolsiña, algo tal. Bolsiña ten que ser un plástico apto para consumo alimentario. A bolsiña do súper non. Igual cos tuppers, isto é certo. Non, igual cos tuppers. Os tuppers agora teñen unha lenda por debaixo que xa che pon. Se vale para conxelar, se vale para meter no microondas. Que é importante todas estas cousas. A falo en serio. De feito, eu collo papel film normalmente,
apto para a conxelación, para que non quede ninguna burbulla. O de conxelar tamén é unha técnica máis, porque senón perde calidad, que moitas veces o non saber conxelar é o que nos di, isto fixeno mal, vale, sí que me interesa todo isto. Eu ainda vexo que nos arcóns, nas casas así, nas aldeas, ainda se estila moito, Non pasa nada. O das bolsas do supermercado ou o do papel de aluminio. Xa. Eu ainda o vexo cando hai a matanza, o típico ese Sí, conxela que carne. a xente aproveita e tal. todo. Eu vexo ainda o das bolsas do super, por eso comentaba. Bueno, non é unha alarma, non, porque sí que, sobre todo, isto máis sensible en colectivos vulnerables, non? É un efecto acumulativo. Onde se acumula o aluminio? Acumúlase nos riles, acumúlase nos osos e no cerebro. Que fala moito, exactamente. Vale. Ainda non temos claro se está relacionado a acumulación de aluminio con enfermedades neurodegenerativas como Alzheimer. Vale. Ainda hai debate sobre iso, pero sí que parece que pode estar relacionado con enfermedades dos riles ou osteoporose, non? Osteoporose tamén. Vale. Claro, porque se acumulan nos osos. Claro, vale, ten todo sentido. E a osteoporose sí que é unha enfermidade que cando chega a idade, cada vez máis, vou meter, eu sempre meto máis cousas, porque ela dá información e dou outra pouca. Hai que facer traballo de forza no ximnasio tamén, sempre para esa osteoporose. Especialmente as mulleres tras a menopausia, se non o facían antes. Por eso da sarcopenia, que ahora escoitades que está tan de moda, que a veces hai tecnicismos que tal. Así, sarcopenia, que é iso? Pois a sarcopenia é outra cousa que a debilidade ósea e muscular. Ese debilitamento que ven ca idade e que está falando desa poboación que estades todas na casa tal, que empeza a ser xa premenopáusica ou menopáusica, que é unha idade que é algo que é moi bonito, porque é que pasa a idade por ti, pero que hai que cuidarse cada vez máis. Importante estas cousas e o traballo de forza, sí, moi importante. Por eso as nosas aboas, que estaban no monte, cavando, que iban a atar unha cousa outra, que estaban nas redes, que facían traballos de forza, estaban moitísimo mellor que a idade, que o que estamos agora con tanto sofá, macho. Vale, dalle aí, eu non me quero cabrear, veña. No, nada, era un pouco iso que ia decir, sobre todo especialmente sensible en colectivos vulnerables, como na infancia, no embarazo, persoas que xa teñan problemas renais, non? Pero bueno, en principio hai unha inxesta tolerable semanal, non? Non é que dicir, calquera mínimo contacto vai me pasar algo, non quero lanzar unha mensaxe de alarma. Non nos poñamos tal. Isto dicía un colega meu, que isto é moi importante, creo que saibamos tamén. Eu falaba cun amigo meu que me dicía, bueno, é moi típico de ler moi tiquismiquis dos metais pesados, porque hai moito máis que o aluminio, nos peixes falase moito tamén do mercurio, do cadmio, nos animais grandes, nos atóns moi grandes, no peixe emperador, neste tipo de cousas, vale? E de repente, é verdad que neste caso, no pescado pequeno, é moito máis complicado encontrar metais pesados, pero tamén se pode encontrar en menos cantidades. Pero o que dicía é, menos alarmismo, non tan pensar, non vou comer peixe, nunca máis, peixe grande, porque, si, mellor comer peixe que non comelo, inda que teña metais pesados, sí ou non? Sí, 100%. Vale, porque isto é, eu lin que tiña moitos metais pesados e xa non como, vou comer carne. Bueno, home, pois xa tamén as recomendacións di que carne, pois non todos os días a semana, non? En plan, cuidado con iso. Que peixe, que carne, para quen, non? Un pouco ter coñecementos para tomar decisións máis responsables, simplemente. E para iso que hai que facer? Hai que ver o estáche bo. Para iso hai que facer. E agora ven comigo, que no estáche bo hai cociñeiros, nutricionistas e perruqueiros. Imos ir por un par de ervas, vale? Isto é maravilloso. Vamos a facer unha cousa tan sinxela como coller un pouco de romeu que teño aquí, mira, espigao, espigao de verdad. Voulle cortar un pouco a espiga eu. Pacapá. E un pouco aquí. É que xa sacou un tronco que non vexas. E un pouco de tomiño tamén por aquí, mirade. Así, así e así. Veña, vamos aló. Por que lle vou meter isto? Porque quedalle increíblemente o peixe, neste caso a nosa dorada. Podemos empregar perexil, poderíamos empregar eneldo. Temos tamén as cabeciñas do fiuncho. Mira, de hoxe o fiuncho non ten moita folla. Tiña os talos para arriba, pero non ten moita folla. Pero esa folla tamén se pode consumir nunha ensaladiña, en calquer cousa, ou directamente aquí, vale? O máis importante é agora facer este paquete que a min parece maravilloso. Mirade, que teño aquí? Mentre estivemos falando un pouco deses metais pesados, desas historias, que a miña mandolina fixen un pouco de traballo con esa cebola morada e con ese fiuncho. Entonces, agora, o único que teño que facer é o seguinte, mirade. Vou coller isto tal que así. Creo que é un pouco grande demais, polo tanto, para facer o paquetiño, váleme perfectamente un cacho máis pequeno. Como teño atado aí, vou non facer aquí. Mirade, isto así. Collo o coitelo, meto o coitelo por aquí. Vale, este gardo para outra cousa e vou facer o mesmo co outro, veña. E así temos todo feito. Mirad un segundiño. Agora o truco, isto pasa moito, xente que é moi mañosa, vale? Sabes o típico de que chegan o Nadal ou tes un regalo? Envolver o regalo. Eu son
Son un paspallás. Empezo. Sabes o que se me dá ben? Sempre digo o mesmo. Eu traballei, digo certo, traballei vendendo zapatillas unha tempada. Nunha superficie comercial, zapatillas directamente. Entonces, claro, aprendín a envolver o paquete da zapatilla aquela. Entón, son unha máquina, se un paquete cuadrado, ahora, dasme calquera outra cousa. Sí, xa fago eu. 25.000 cachos de celo para poder facer eso. Despois fago como unha traballada. A mí non se me dá mal. De feito, algo que me gustaba moito de nena era forrar os libros. Dábaseme moi ben, sempre era algo que facía eu. A mí non. A mí directamente non. Mirade agora, isto é importante. Estábamos a dicir que os japoneses, os asiáticos, sobre todo os japoneses que son como moi tiquismiquis facendo nas cousas, todo o que parece que van ao detalle, moi perfeccionistas, vale? O que facemos é, o que fan é o seguinte, fan un paquetiño perfecto, como serías ti, en plan, que se lle daban, collen un fío, bramante ou calquer cousa que aguante o calor, que son 200 grados, e fan así un paquetiño espectacular. Eu, por eso emprego isto, porque vai ser moito máis sinxelo. Xa verás, na casa, calquera como a min, que non teña nin idea, vai poder facer isto. E o que fago eu é isto. Mira, unha camiña de fiuncho. Xa veredes que cousa tan sinxela, Unha camiña de fiuncho, por aquí. Un pouquichiño de cebola, mirade. Además, que bonito así. Sí ou non? Cores, Sí, además, isto, acordadevos, en 20 minutos vai a estar feito, e maravillosamente feito. Acordadevos, mira, aquí, un pouco de pimenta, un pouco desta historia e un pouco de aceitiño. Xa temos todo, mirade. Un chisco de aceite. Pouco vai levar, Agora, neste... Mira. Paca. Aí, o paquetiño vai desta maneira, va? Agora, collemos un chisco de romeo para aquí e un chisco desta historia, deste tomiño, vale? Aquí e aquí. E collemos o paquetiño, eso é, esta historia, un chisquiño de sal tamén por aquí, un chisquiño máis de aceite por aquí e temos o primeiro paquete para facer. Ole. Vale, aquí, chisco de sal tamén. Non nos pasamos. Ahora que eu non sabía o do sal tal, xa o sei. Que pasa? Dí a ti, pero aquí non lle botache vinagre, non pasaría nada, tal. Primeiro ten sal, que xa non o dixo Lidia, e despois unha cousa moi importante, que é máis que o limón, un cítrico. Vale, e aquí, vale, o único que teño... Déxame botarlle un pouco de pimenta tamén antes de cerrar de todo, que isto vai quedar increíblemente ben. Tacatá, e se non che gusta non lla botes, non pasa nada. Mira, aquí, así. E aquí sí que o que fago é ese paquetiño do que se fala ben premido, vale? Mirade, aí e aí. Que estou a facer aquí? Que este todo compactado, que non se me desfaga. Mirade que isto, como vos dicía, pode facelo calquera. E agora o que fago é isto, mirade. Que aquí sí que é importante facelo ben. Vou non facer así. Mirade como vai. Por que vou non facer así? Igual que aquí estou collendo todo no seu sitio, vale, e que vaya ben xuntiño na casa, apostamos aí con isto. Aquí o que quero é que faga unha especie de bolsa, mirad aquí, isto así. Agora aquí volvo a cerrar así, vale? Isto así. E agora aquí volvo a cerrar así. Vale, que estou a facer? Primeiro, herméticamente, aquí xa non pasa nada. Viches o que pasa? Eso é, perfecto, non se rompe. Aquí está tocada, e moitas veces que eu ainda fago así, como unha premida, porque aquí é como tal. Isto está, e ten espacio para que o vapor empece a traballar. Que quere dicir isto? Vale, pois que cando nos facemos unha cocción ao vapor é a auga que está tocando, é a propia auga das verduras, das ervas, que tamén hai, como moitas veces de Lidia, e do propio peixe a que vai cocer nesa temperatura. Paquetiño feito. Veña, e imos facer outro rapidamente, xa vedes que isto non é outra cousa que facer así. Que de feito que falamos moitas veces cando falamos tamén da cocción ao vapor, que é unha técnica que preserva os nutrientes porque é unha cocción corta e con mínimo contacto con auga, pois outra das técnicas que preservan máis os nutrientes é o papillote xustamente polo mesmo motivo. Polo mesmo motivo, pero de feito, creo que é un vapor sen auga, é un vapor ca propia auga dos alimentos, que tal? Home, a auga do limón está claro tal, pero é que teñen auga tamén as ervas, o sea, hai que ter un pouco de conciencia deso. Veña, chisco de sal, mira como este xa apoñamos rápido. Fai no calquera, se o fai Iván, cólleme iso. Veña, un pouco tal, primeiro isto, tacatá, que fixemos antes así tamén, tacatá, mirade que non ten moita cousa, as erviñas estas por aquí, isto así, ese pau que vai dar moitísimo sabor, moitísimo aroma, isto xa non leva nada máis, un chisco de sal. Vale, entón, ti facías con tanta historia ou faz o papillón xa un pouco máis, porque isto agora é
o que queiras botarlle, sabes? O que queiras. Eu o que emprego moito teño como unha vaporeira de silicona con tapa. Ajá. E ás veces fago o microondas. Vale. Tamén vale, Claro. Falaba antes Pero por cuestión de tempo que moitas veces eu como sola ao mediodía, moitas veces para min sola pois non prendo forno, pero Falaba antes co un compañeiro e falábamos un pouco e tal. Oxe, que vas facer? Vou facer papillote e tal. E dicía, papillote, sabes o que fago eu sempre? Eu fago o tema do microondas, que metía nun papillote, vale? E chegaba ao microondas, ten un rollo tamén de silicona, en 3 minutos... papel de aluminio microondas non. Claro, e tiña 3 minutos e medio que xo tiña controlado máis ou menos para o grosor eso e que estaba feito. Oi, pareceme algo maravilloso tamén. Veña, paquetiño por aquí, facemos o mesmo que antes, vale? E co microondas empregase para cociñar tamén, que moita xente emprega só para quentar. Para quentar o leite, para quentar esas cousas, sí, home, a ver, eu entendo. Pasa que... para poucas persoas, para unha familia de 6 non. Bueno, ese... Pola capacidade. A 3 minutos e medio casi vai igual. Bueno, sí. Veña, va, isto, paquetiño tamén feito. Mirade como bulimos con esa sal, con ese pouco de pimenta, facendo a bolsa que dixemos en cada unha delas, vale? E aquí, tal, cólleme por aí, que teño que ter unha bandexa de forno. Perfecto, cólleme aquí, poñemos por aquí e mirade. É difícil, o do papillote. Para aquí e para aquí. Mirade, E non manchamos a bandexa. Non manchamos nada, non vai ulir nada. Ven para aquí, vamos. Veña que bulimos. Agora o seguinte é facer isto, xa veredes. Veña, aquí. 15, 20 minutos para todo o que leva, non moito máis a 200 graus, vale? Imos controlando un pouco o noso forno tamén. E agora, rapidamente, imos facer unha guarnición increíble, vale? Déixame isto por aquí, imos facer así, e vasme coller directamente, xa verás. Eso que non o quero tirar. Vale, imos rapidamente agora a facer unha cousa bonita, que é unha salsa de pistachos. Vale, isto por aquí. Viña, quentamos rapidamente. Dalle unha machucada, se me faz o favor, que si bulimos. Sí, deixame un segundo, aquí está. Os pistachos. Todos? Non, uns pouquiño, non tal, todos non, pero un pouquiño máis, así, a mitade deles. Eso, veña, así váleme perfectamente. Agora teño un aparello, xa veredes, a ver onde puxo, aquí. Vale. Trebellazo. Se na casa non temos isto, un esterilizador tamén me valería para facer un par de cousas que xa veremos como imos facer ca cabaciña. Pero eu quero empezar a montar aquí isto que fai dentes. Sabes o que vale tamén? Daste conta dos peladores que teñen dentes? Tamén valería unha cousa así. Eu teño un que ten ventosas de aluminio, metes a cabaciña e fas así. Todos os gadgets que teñades valen pa dentro. Veña, isto vai así. Isto que fai é ter uns dentes aí, vale? Exactamente. Imos meter a cabaciña e vai facer uns fiunchos. Teño isto colocado. Veña que poño isto por aquí. Veña, facemos isto así. E agora, con este lume, cólleme un pouquichiño esos... xa está, aquí. Sí, váyame traendo. Tens que pelarme un allo. E así bulimos, ben, acabamos a receita xa. Xa veredes, porque isto non é máis que despois facer a guarnición, que vai agora, e pouco máis. Aquí, picamos un pouco. Algún faise fariña, outro non, e non pasa nada. Ese allo, suficiente. Perfecto. Xa verás. E traime o leite evaporado máis o caldo. Aí estamos. Eso é. Leite evaporado. Valería non botar leite? Sí. Valería botar nata? Tamén. Valería tomar leite? Sí, calquer cousa. Algo que espese un pouco de almidón despois para facer tal. Pero o leite evaporado ten menos graxa e tamén me gusta para que non ataque moito despois a guarnición o sabor da dourada, non? Dourada que... Ollo, que... Tú sabes o chulas que son as douradas con esa rolla que teñen aí no papo aquí amareliño, sabes? Que ten así como dourada. Chámase dourada porque entre os ollos teñen unha marca moi douradiña. Que non era por eso. Pois é por eso, exactamente. Mirade, aquí, un pouco de polvo de pistacho. Viña, facemos unha cousa tal que encántame que lle botes froitos secos á comida. Xa sei que che gusta moito e por eso eu digo sempre, isto vai para diante. Agora, aquí, directamente, un chisquiño de leite evaporado, mirade. Aquí temos que empezar a reducir, vale? Hai que ter cuidado co lume, sobre todo, porque se pode queimar rapidamente o pistacho, agora xa non. Un chisco, neste caso, de caldo de peixe, vale? Para darlle ben de sabor, suficiente. Dame un pouco dese limón que teño aberto. Eso é. Facemos o seguinte, un pouco de reladura de limón, que lle vai quedar increíblemente ben e que vai casar perfecto con esa historia. Para ti tamén. Aí o temos. Moitas gracias, Lidia. Aí che vai. Esa pouquiña reladura de limón. Isto que empece a reducir, mirade que salsa estamos a facer con nada. E un pouquichiño de allo porque creo que lle vai quedar ben. Aí está. E agora, o que temos que facer nós, para resumir todo, é esos 10 minutos que lle queda a nosa dourada, vale? Perfectamente cocinadiña.
temos isto que vai empezar a reducir. E isto, o que vai facer é unha salsa perfecta para que? Para unha cousa ben bonita que se chaman espaguetis de cabaciña, vale? Espaguetis de cabaciña que moito me gustan. Quitamos isto, pon por aquí. Cabacetis. E o cabacetis tamén me vale. Ese pa ese lado. Collémolo wok rapidamente porque isto sí, necesita que sexa unha cousa, aquí un pouco de lume para que siga reducindo, que sexa unha cousa como tranquiliña, é dicir, 1 minuto é máis que suficiente. O que facemos é botar un pouquichiño de aceite, vale? E desver como isto sigue facendo aí unha costriña tal, perfecto, que non se nos queime, super importante, eso aí, veña, e agora, mira, cólleme unha cabaciña desas, esa mesma. Mirad este truco. Ides flipar. Que? Non se me ocorrera Como? empregar a mandolina para Como? iso. Unha mandolina que teña dentes, claro. Sí, claro. Pero bueno, ora, bueno, esto a xente traballa con isto que flipades. Mira. Se podo facelo eu, sempre digo o mesmo, podo facelo calquera. Vale, aí temos. Empezamos a traballar. Mirad isto. Espera que saco para que os compañeiros podan ensinar toda a historia. Mirade que cousa tan bonita. Mira que boa idea. Como? E agora, isto, lume a cachón, porque mentras isto vai reducindo e facendo das súas e collendo o seu saborciño, nós imos saltear isto. Pero isto non quero metelo aí porque non se apapuxa, así que quede con bastante volumen. Por lo tanto, aquí, nun minutiño de nada, imos ter feito iso. Isto xa o teño por aquí. Vale, hai que esperar por aquelo. Levantamos lume e mirade como vai isto. Así, directamente. Mirade ese son, eso é. Ala, receita ao cancho, que queremos máis cabaciña, porque isto, como día a nosa compañeira Lidia, é prácticamente auga. E sí que é certo que podes botar unha, non enche, metes aí e podes meter ben. Aquí, un chisco desta sal, mirade cousa bonita, un chisco de pimenta, e 30 segundos e un par de voltas así, e temos a nosa guarnición feita. Salsa reducindo, dourada no forno, chisquili-chasqui e a zampar. Ollo, que a receita doxe. Hoxe cociñamos dourada en papillota con espaguetes de cabaciña. Comezamos picando a cebola morada e o fiuncho coa axuda dunha mandolina, para de seguido cortar a laranxa e o limón en rebandas ben finiñas, facendo a cama, xunto con as ramiñas de romeu e tomiño, dos nosos filetes de dourada salpementados. E acabar envolvéndoos con papel de forno e logo cubrir con papel de aluminio, enfornando uns 15 minutos a 200 graus. Mentres, nunha tixola, engadimos pistachos machucados, leite evaporado, un pouco de caldo de peixe, reladura de limón e allo relado, deixando reducir ata conseguir unha salsa ben cremosa. Para rematar, engadimos as cabaciñas cortadas en forma de espaguetes para saltear nun wok cun chisco de aceite e sal uns minutos, empratando as coa dourada en papillota, a salsa de pistacho por riba e que comeza a papatoria! E aire de papillote, aquí somos medio franceses tamén, ou que sexa, un paquetiño do Estachebó. Eso sí, colles un cacho de peixe que che gusta, hoxe dourada. Pos un pouco de ervas por aí, hoxe fiuncho e cebola, e un pouco de cítrico e de cama, uns espaguetis de cabaciña, unha cremiña ben feita, despois cun chisco de caldo, con eses pistachos, e temos o papillote de dourada do Estachebó. Auriño!